Agora imos a traballar na apariencia do Moodle. Ben, o Moodle é un CMS, todos os CMS contan con plantillas, temas ou skin, chamaselle de tres maneiras, que garantizan unha imaxe, un aspecto homoxéneo de todas as páxinas web que compoñen o CMS. Deste xeito, ao aplicar unha plantilla, se garante que os fondos son iguales, o formato dos menús tamén, os tipos de fontes, etc. De acordo? A primeira parte da práctica nos pregunta en que cartafol se aloxa os temas. Onde os garda Moodle? Ben, pois partimos da súa carpeta de instalación. Lembrade que está en opt, lamp, ps, Moodle. En esta carpeta facemos un ls. Todas as páxinas que se van a ver no navegador da aula virtual están aloxadas dentro de htdocs. Imos a este directorio e aquí facemos un ls. E fixádevos, hai un cartafol que se chama teme. Pois aí van a estar as plantillas que ten o noso Moodle. Imos ver cales ten. Vamos a facer un ls. Vai ter unha carpeta por cada plantilla que teña instalada. Podemos ver que aquí hai 3 plantillas. O seguinte paso da práctica nos pide instalar unha nova plantilla, que ademais debe ser importada, non unha das que xa está preinstalada, de acordo? Entón, cando queremos instalar unha plantilla que non ven preinstalada, primeiro témola que descargar de internet. Eu xa teño descargada esta de internet, se chama Move. Instalamos ese paquete desde extensións e logo, cando este instalado o paquete, será cando poidamos activalo na apariencia. Vale, instalamos módulos externos. Extensión, instalar módulo externo. Selecciono o arquivo. Tema Move. Doulle a abrir. Voulle chamar tema Move. Subo o arquivo. Unha vez teño aí o zip, xa lle dou a instalar. Aquí me di que é un paquete correcto, doulle a continuar. E logo me di que é necesario actualizar a base de datos. A instalación parece que se fixo correctamente. Doulle a actualizar. Correcto. Vai todo ben polo momento. Tería que abrir a pantalla de configuración da plantilla, onde amosa determinados valores por defecto. Aquí está. Temos que esperar a que acabe de cargar. Se queremos cambiamos algo, como logo. Se non queremos non. Imos deixar os valores por defecto para facer o exercicio. Vale? De momento non imos cambiar nada e damoslle a agardar os cambios. Vemos que pasa a pantalla de notificacións para decirnos que se fixo unha actualización. Ben, a primeira parte está completa. Temos activado e instalado o paquete da plantilla, da nova plantilla. Ahora temos que aplicala, vale? E para eso imos á apariencia. Dende a apariencia temos aquí ajustes de temas, que accederíamos á configuración de cada un deles, e a selector de temas. Mirade, estas son as plantillas que teño disponibles. Premo en selector de temas, doulle a cambiar o tema, default a plantilla por defecto que vai aparecer no frontend e no backend, escollo a nova plantilla, levalle un anaquiño facer todas estas cousas, e cando este cargada teremos o aspecto da nova plantilla, tanto no frontend como no backend. Aquí está, vale? Este é o aspecto do novo sitio, coa nova plantilla.